chegamos entón ao terceiro día desta romaría do YouTube en galego. Esta vez é a última das entrevistas ás persoas finalistas. Trátase do premio Youtubeiros, Youtubeiras, Youtubeires, no que se premia ás creadoras e creadores que están detrás das canles presentadas e que máis lle encheron o ollo ao noso xurado. A nós tamén nos enchedes bastante ollo, falo de atracción intelectual. E se esta gala fose presencial, como tiña que ser na era prepandémica, estaríamos botándonos a vos como a boas fanes psicopatillas que somos. Efectivamente. Temos tamén con nós a Irene, a nosa intérprete de signos, que xa lle vai collendo justo. Creo que temos a Gema neste momento, que conste. A Gema, perdón. Ela está dicindo, non son Irene. Ben, perdón pola equivocación, pois alegrámonos de ser interpretadas en signos, porque temos que confesarvos que é unha das nosas debilidades. A dúas das persoas finalistas, xa os coñecemos onte, pois foron tamén finalistas do premio Canle. Recuncan con nós esta tarde, optando agora o premio Youtubeiras, a que pasará a historia do YouTube galego como a persoa que nos explicou a revolución dos cravos mentres se maquillaba. A mesma que lle puxo a Castelao, como xa falamos onte, ese alcume que merecía de o empático. Castelao o empático. Ela é Prado Rúa, máis conhecida na súa casa como María. María del Prado. Hoxe tampouco poderemos gozar da compañía da persoa que bebeu 57 chupitos de infusión de xenxibre cada vez que no novo anuncio do Gadis pasábanse pola caixa rexistradora iso de empregar linguaxe inclusiva. Éric do Pazo, o pirata sen parche da canle un rapaz transquilo que veremos de novo hoxe a través deste vídeo. Hola, son o Éric, tamén son un rapaz transquilo ou un pirata sen parche. Para min é importante estar nominado á categoría de youtubeiro porque, bueno, de youtubeira, neste caso youtubeiro, porque non é a primeira vez que me plantei presentarme a este concurso, pero sí que foi a primeira vez que o fixen. Impactame bastante ter sido nominado, pero estou moi contento porque iso quere decir que se está incentivando a creación de contido en galego e ademais que hai temas como os temas trans que interesan. Eso faime sentir, pois, bueno, cheo de orgullo e satisfacción. Así que moitas grazas, felicidades aos outros nominades tamén, nada, a seguir con esta iniciativa. Como novidade, na entrevista de hoxe, temos a unha persona que xa é un mítico do YouTube patrio. Se Mario Brión non existise, todas teríamos que facer un crowdfunding ou pedirlle á Xunta de Galicia que nos dera unha subvención para crealo. Pero como non nos la darían, teríamos que vivir ca enorme pena de perdernos un dos discursos máis ácidos, didácticos, críticos e lúcidos das nosas pantallas. Hola, Xon Mario, como estás? Estou ben, estou correcto. Non teño acidez de estómago, a pesar de que o meu discurso ha sido bastante. Alegrámonos, porque a acidez de estómago é moi jodida. Hola, María, ti que tal estás? Eu ben. Moi ben, alégrame de que vos encontredes ben. Onte estivemos falando xa con María, como ben vistes, e aínda nos quedaron moitas curiosidades por resolver. Queríamos pedirlle a Mario primeiro que nos explique se ten trazado un plan maléfico para facerse co mundo empezando polo YouTube ou cales son as súas pretensións como creador de contidos. Mima, pretensións desas. As novas pretensións son non ter pretensións, creo. Toma, titular, gracias. Ir un pouco así co vento e ca actualidade, así. O sea, andas sin pensar por esta vida. É unha forma de andar pola vida como outra calquera. É unha forma fantástica. Unha pregunta que vos imos facer. Temos así certa intriga por saber que relación tendes cos vídeos máis antigos que tendes na canle. Bueno, os vídeos máis antigos de María igual teñen 3 ou 4 meses. Pero ainda así foron os primeiros. Chica, en internet todo se vive máis intensamente. Que relación tendes con eses vídeos vellos? Védelos e espantadesvos ou davos así un poquinho de placer ou como é a movida? María, contéstanos ti. Pois, como ben dixestes, un pouco sen máis, porque non tiven tempo de evolucionar demasiado, pero bueno, en fin, hai algún que digo, como subes eso? Porque hai un no que o micrófono deixou de funcionar
Entón, tiven que gravar a voz en off mentras facía a receita. Penoso. Pero tiña grabado e dixen, pois non o vou perder. E tirar para diante. E iso agora mesmo, por exemplo, hoxe por hoxe non o faría xa. Bueno, non, porque agora teño un micrófono bo. Bueno, bo. Decente. Vale, ti, Mario, como vive o pasado? A ver, o pasado tampouco non é hai 3 décadas, pero, bueno, sí que hai así un pouco de distanciamento xa. Bueno, vexo, creo que por varias partes. Vexo un pouco con terrura, pero por outra banda, aínda que o mellor a forma de desplegar así o discurso ou os medios non sería como necesariamente o faría hoxe en día, pois por diferentes motivos, en plan, whatever. Sí que aínda sigo, en plan, manténdome, non sei como se di eso en gallego, stand by o que dixen, que me sigo reafirmando do que dixen. Bueno, este momento lapsus acaba de chejarnos ao corazón. Continúa, por favor. Se olvidó de hablar su idioma, chicas. No, é que moitas veces, en plan, collo expresión de outros idiomas e digo, como se di isto? É que tampouco non sei como se di stand-by, que sigo, en plan, claro, que, o sea, non me arrepinto do que dixen. Moi ben, claro que sí. Sí, señor, claro que sí, para que arrepentirse. Teño outra pregunta tamén para as dúas. YouTube para vos é unha casiña así bonita e confortable ou pode ser tamén un lugar de tránsito para chegar a outras plataformas, a outros formatos? Bueno, digamos que a típica... A Telecinco. A Telecinco, por exemplo. Digamos que a típica pregunta de como vos vedes dentro duns aniños? A ver, non sei se necesariamente, como me vexo duns anos, se cruza con YouTube e así, pero, bueno, o sea, se veu así na historia xa de YouTube, que xa ten 15 anos ou máis, que obviamente, pois, YouTube é unha plataforma que pode ser para quedar nela ou de tránsito para outras ou de combinación con outras. Non berra con outras cousas. Bueno, sí que berra a plataforma en sí con outras plataformas semellantes como Twitch ou Instagram para ver quen colle máis creadores para ganar dinero, e así. Pero eso a xente que crea é un pouco, dalle así, un pouco igual. Pero se eu vexo cruzando, si ou non, xa veremos. Ao mellor pecha todo como a 20 e xa non podemos ser máis YouTube. Efectivamente. E volvemos a quedar todas no Fotolog ou no MySpace. Ai, me encantaría. Eu, hoxe pola tarde, joder, acordeime de... Vos igual sodes moi novos. Vou dicir unha ranciada. Acordeime do Partyline, que era aquel teléfono que marcabas e había 10 personas conectadas ao mesmo teléfono e falabas con aqueles desconocidos. Era... Isto como se estou contando sona vos a película, non? Pero era unha grabación. Era un xogo de mesa, tipo rollo Mattel. No, eu digo, porque pode ser que fose un xogo e non sei, pero había un teléfono, un momento, vamos a discutir entre nós. Había un teléfono que te chamabas, que costaba un dineral. Sí. Falabas con 10 personas desconocidas. O Partyline. Non sei se chamaba Partyline ou Partyline se chamaba o xogo e despois consultarémolo. María, ti como que é para ti a plataforma? É un sitio de paso ou é realmente deste aquí xa ganando diñeiro ás puertas? Eu como acabo de empezar, pois, bueno, estou en proceso de mellora e todo, pero non sei, eu espero que dentro duns anos pois seguir creando contido, o que pasa é que non aspiro a vivir disto ni moito menos. Moi ben. O mítico aquele dixo de YouTube que era o trash, entretemento e mamarracheo. Que para vos YouTube así en plan definición lapidaria, 3 palabras máis ou menos? María. No. María, YouTube eres tú. A ver, é que claro... Bueno, a ver, máis ou menos, que non pretendía enmarronarvos con esta pregunta. Si, non vos preocupedes, o que contestedes non se vai a utilizar nunha campaña de promoción da plataforma, ni nada así. Pois, no caso do YouTube galego, eu diría que escaso, pero esperanzador. Bonito, porque, bueno... Son tres. Escasos, pero esperanzador. Bueno, pero é media palabra. Pero... Dun ano para outro, as canles medraron bastante, así que, bueno... Quero dicir o número, non... E logo, por último, pues, non sei, diría educativo. Educativo. Fíxate, nunca pensaba educativo. Sí, totalmente de acordo. Mario, xa se che ocorreron as túas geniales palabras?
A ver, deixame pensar así un momento deses... Digo que se che correron noutro idioma, a que Por sí. favor, se poden ser en gallego, era de puta madre. Eine verfickte Scheiße. Concordo, No, no, no. concordo, compañeira. Unha puta movida. Unha puta movida. YouTube é unha puta movida. Sí, Ajá. efectivamente, tamén Sí, concordo. moi ben, parécenos correcto. Queremos agora pedirvos unha cosa moi íntima. Sí, moi moi íntima. Abride No. xa os vosos corazonciños. Non é que nos enseñedes o glamour xama, que xa o temos moi visto. Non, queremos pedirvos que confesedes un placer culpable youtubeiro que teñades. Sí, Así en primicia, que o confesedes. Para ir, vamos a ir abrindo camiño. pero diti algo e digo Claro, vou algo abrir tamén. camiño. Eu, por exemplo, recoñezo que a min o algoritmo teme completamente dominada. A min o algoritmo teme aquí, comendo da man. Porque a min o meu gran placer de YouTube e de outras redes son os anuncios. Moitas veces os Son os anuncios. son o que máis me representan. Eu uso moito YouTube para escoitar música e moitas veces a música dos anuncios é moito mellor que a mierda que busquei eu. En serio? Sí, eu reconozo que a min o algoritmo teme domeada. Sí. Toma ya. Eu son unha vítima do capitalismo aquí. Dou unha lástima, mima. Pois eu, a ver, eu teño mogollón, pero mogollón, toda unha barra libre de praceres destes inconfesables, que vou confesar agora, polo menos un par, destes de YouTube. Mólame moitísimo, moitísimo. Ás veces teño que recoñecer que si miña moza, por exemplo, entra no cuarto cando estou consumindo este tipo de vídeos, algunha vez estou tentada a baixar a tapa, que é o que me dá a min a medida de tía, como estás vindo esta mierda? Mólame moito, moito ver canles de familias do Opus Dei, eso flípame, xa estou, pero dedícolle mogollón de horas, sei os nomes de 20 fillos de algunhas familias, sabes? Que nin súas nais, nin seus pais os saben todos. Sí, e eu seinos. Eso flípame, que Que tamén me mola moito ver isto desde 2005 que saliu YouTube, son consumidora de, é que isto é unha cosa xa vergoñenta, de vídeos destes de peña que cae en cintas de correr de gimnasio. Pero escarállome. O sea, unha cousa exagerada que ás veces digo, jo, tía, non ten tanta gracia, é peña que se está facendo pupa, sabes? E eu sigo aí, por favor, aproveito días que estou triste para bueno, non, que estou triste cando estou alegre. Para reírse Sempre dos un... demais. Sí. Confesa, María. Por que sempre empezades por mí? Ai, chica, Bueno, non sei. vale, confesa, Mario. A ver, mira, eu, así no transcurso así da miña experiencia vital, pois libereime así da maioría das culpas que poida ter así así como individuo, así. Así que culpa non teño moito, así, pero sí que me gusta ver cousas que considero un pouco random. Así. Bueno, primeiro que todo, despois pásame as canles da familia do Pudei, que eu tamén quero mirar eso. Eu diría que o que máis random que parece, o sea, que me gusta moito miralo son os vídeos de reaccións, de reacción de cancións, en plan, xente, en plan, pero que faz? Pois sí, gustame moito así os vídeos de reacción, así, non sei, en plan, a ver, non me sinto culpable por isto, así, pero sí que me gusta moito. Parece moi ridículo, pero a veces gustame moito. Sí, é máis unha sensación así de vergoña propia, non así de certa cousa ridícula, non é culpabilidade desa mala. Pero bueno, eu teño pechado a tapa, Canta, María, canta claro. Pois eu non sei se son do Opus Dei ou non, pero tamén vexo vlogs de familias. E tamén teño moitos fillos, así que eso cheira raro. Pois, amiga, coxeamos da mesma perna. Son do Yo non estou a mesma. Os Postigo Pitch de Barcelona, os Cuadrado do Río de Madrid... Mira, cando vamos a todos esos sitios hai que timbrarlle esa peña. Bueno, e sempre teñen un plato pois que veñen de fora, Viche, sempre pero- teñen invitados, son 30 na familia e todos os días teñen invitados. Estarán podres de cartos. Hombre, claro, e se non nos teñen, hai que nos axude, sempre. Pero sí que me molou que Mario dixo que non sintes culpa. Estás liberado de toda a culpa como creador e como usuario de YouTube ou na vida en xeral? A ver, na vida en xeral intento. En YouTube sí que zero facts, whatever, dame igual. Ou seja, vou facer a miña cousa e así vai quedar.
Porque, mira, onte preguntámoslle a María e a Darío se eles practicaban autocensura, se había a veces así que tiñan ganas de falar de algo en concreto, pero que se cortaban porque aínda non tiñan a valentía para facelo, pero que xa faría máis O adiante. que pensan da censura? Sí, ti practicas a autocensura, cortaste con algo ou desbarras, botas por fora? A ver, non practico a autocensura, practico a optimización comunicativa. Ole, ok. Explícame eso. Entón, ou sexa, si ao mellor así me sale a min de dentro tratar un tema dun xeito concreto que dixo eu, isto pode ser que haba xente que quero chegar a ela, pero que ao mellor se trato deste xeito non o vai a percibir como lexítimo, diríamos. Entón, déxame buscar outro xeito de comunicalo máis eficientemente. Está Vale, ben. sí, Tamén sí, sí. preguntamos que vamos a trasladar a ti esta pregunta que xa lle fixemos a casi todas as finalistas. Que relación tes co feedback que xenera a túa canle? O sea, como vive a fama? Mereces a túa comunidade, merecente eles a ti. Buah, pois isto é un pouco chungo, porque empecé, a primeira vez que empecé realmente a sentir como un senso de comunidade ou así, foi hai moi pouco, en plan, que non sei que fixen, en plan, pedín axuda por algunha cousa, e contestoume moitísima xente, en plan, toda a xente super maja e así, e non sei que, en plan, buah, non sei que, non sei tanto, eu como en plan, wow, pero esta xente realmente, en plan, sí que hai días que dixo eu, mi madriña ninguén me fai puto caso, tal, non sei que, pero outros días digo, mi má, pero esta xente é enferma, pero de verdad que non ten a ninguén máis que admirar ou algo así, é como en plan, pero bueno, que é isto? Pero sí, eu, a ver, non sei se merezo ou non, pero sí que estou así bastante así contento, é así co feedback que me dá a xente, é así. Ti xa O que tes me lesión gustaría nestas ter, alturas. o que me gustaría ter, que últimamente non teño moito, é así haters destes, porque sempre lle dan así como vidilla a cousa. Últimamente é demasiado todo positivo, é así, quero máis movida, quero máis merda. Pero nós por un módico precio odiámoste toda a semana. Ai, bueno, eso, pues falámoslo despois, lo. Ti, María, tes haters? Eu que vou ter, a mí non me conta nada de que vou ter. Así Non sei, algún comentario malo como que vos dixen onte, pero nada máis. Moi ben. Pois igual é un día importante na tua vida, o día que teñas o teu primeiro hater. Pode ser. Cando teñas, tens que pedirlle o número de carnet tatualo aquí nun brazo. Contestarlle toda emocionada, tío, eres o primeiro que me bota merda enriba, que guai. E toda Ben, riquiña. Non constante, porque se é algo puntual, pois non mola, ten que ser algo. Claro. No, sí, hai haters e haters, desde logo. Mirade, nós, como poetas, cruzámonos moitas veces pois con versos que nos molaría ter escrito a nós, non? Sabes, do que estás lendo un libro e dis ti, ai, que pena, isto molaba metelo escrito a min. Vos, por exemplo, que vídeo de YouTube vos molaría ter protagonizado, grabado, ideado, bueno, que queirades, así este vídeo que dis ti, jo, como me mola, molábame facelo a min. María. María. Pois eu diría do aquele, outra vez que pesados son co aquele e pensar que estou obsesionada. Pero vou vos dicir unha cousa, hoxe soñei con Mario. En serio? Dios mío, ben, pero... quitamos o guión neste momento da mesa, contanos, que soñaches? No, o sea, non me acordo ben, pero vaya, seguindo co aquele... Sodes os dadis do YouTube galego, Mario. Decántaste. Tope, güey. O vídeo que ten, bueno, creo que ten 2, nominando a Eurovisión grupos galegos. Ah, que guai. grande, que guai. Mola moito. E ti, Mario? A ver, sempre esta cousa é así que, bueno, o sea, teño visto moita xente que o di e eu tamén o comparto un pouco, que un plan, a veces vexo xente que chega a un formato que fai unha cousa concreta e dixo, merda, por que non se me ocorreu a min antes, por que non o fixen eu antes, tal, non sei que é merda. Entón xa vou en plan como un pouco así a cabalo dele, así. Pero vídeo sí que me gustaría, a mí pasa unha cousa así que, en plan, fajo así como disociacións chungas ou así, bueno, nunca fui un psicólogo na miña vida, pero, en verdad, sempre fai falta de vez en cando. Fajo así unhas disociacións un pouco chungas, cando estou mirando a mellor algún vídeo que me gustou moito como o que conto, e estou mirando e dixo, buah, que gracioso tal, que ben fiado todo tal, mi má, que interesante, non sei que, mi má, buah, como mola tal, e de repente, en plan, penso e dixo, claro, porque fiestes ti gilipollas, como non che vai gustar? É como, en plan... Pero si tuviera que escoller así un vídeo en plan, pues non sei, verdad. ¿Cuál sería?
Bueno, justo me moito unha canle dun señor inglés que ten 47 anos, creo, que fala ruso, porque tiña unha muller bielorrusa, fai vídeos en plan por toda, en plan, fai vídeos de viaxe, videoblogs e así, en plan, por toda a Unión Soviética, pola antigua Unión Soviética, polos países que conformaban a antigua Unión Soviética, en plan así, en plan mirando xente así. E gustaríame facer un deses así, e ser tan carismático, tan bo narrador como ese señor. Chámase Bald and Bankrupt. Bald de calvo e Bankrupt de bankrupt, non sei. Vale, tomamos nota. Tomamos nota, efectivamente. Con vos hai que agradecervos un montón de cousas e hai que celebrar que por primeira vez na historia do noso paisiño os contidos, pois, bueno, vos tamén practicades bastante o humor, digamos, non? Quer dicir, hai unha intención, bueno, sí, eu creo que hai unha intención de achegar certos temas bueno, sí que tedes humor. Non estás de acordo? Non empregades credes que o humor non forma parte do prato que nos ofrecedes? Mario, dende logo que sí. Sí. E ti non, María? A ver, a min gustame moito facer rir, Nótase. pero non é o meu obxectivo nos vídeos. A ver, en algún sí, pero na minoría, quero dicir. Bueno, pero aí así ese discurso, bueno, sí que se nota a pegada do humor bastante. E por primeira vez, que é o que quería decir, na historia de calquera tipo de contido humorístico en Galicia, non empregades eses clichés así trilladísimos, non facedes humor de Galicia sendo galegos, lingua relacionado con tal, Marcos, Licorca, tal, toda esa mierda. Entón, eu, desde aquí, gracias. Acabades de subir mogollón o nivel. E iso agradecese moito, pero moito, moito. Non notades aí que igual non tedes mogollón de referentes? A ver, bueno, o dos referentes así de, en plan, de Licorca, cousas así e tal, eu personalmente, o sea, intento non utilizalos conscientemente, pero tampouco non forman parte do meu imaginario así como persoa, así, en plan, non é algo que experimente así con total normalidade, en plan así, oi, que gallego, tal, non sei que. Pero o do humor é así, eu pasei unha cousa que, o sea, eu, bueno, considero como as expresións humorísticas como unha arte en sí, como outra calquera, vamos. E vexo moitas veces que se ve así como un plan un pouco en plan este faino de coña e tal, eso faino de coña, claro, por facelo de coña non leva menos traballo que non facendo de coña, ou sexa, léase facelo de coña, integrar o humor como parte integral do produto que estés a facer, ou así. Entonces, bueno, sí que dá un pouco de rabia eso, que ainda se siga vendo así como un plan humor, tal, facelo fai así para facer o parvo, tal, non sei que, como en plan, bueno, o sea, esa é a miña ferramenta comunicativa que utilizo eu para tal, pero sí que intento utilizar, porque eu son así, vamos, en plan, como o humor como ferramenta comunicativa principal das miñas, e como nexo das miñas argumentacións, vídeo, que queixas, whatever. Moi ben. Pois eu creo que vos vamos a facer unha pregunta de queixiño rosa. Sí, agora rimos co queixiño rosa. Imos amarronarvos un pouco outra vez ca seguinte pregunta. Bueno, é un marrón. A ver, en fin, dalle. A ver, queríamos preguntarvos si algunha vez nas vosas vidas youtubeiras namorastes por YouTube. Non estou falando de chateos e de historias así tan íntimas e personales, quero dicir. Ou tamén sí, que contade hasta onde vos queirades, nos encantadas aquí de que haxa... Referímonos a esa aspiración de un namoramento virtual. Claro, damos por feito que como youtubeiros e youtubeiras sodes consumidoras de vídeos de YouTube. Entón, algunha vez, a forza de ver vídeos de alguén que che molaba, namorastes por YouTube? Eu namorei por YouTube 3 ou 4 veces. Namorei, hai mogollón de anos, namorei de Cassia Eller, da cantante brasileira, namorei por YouTube, pero perdidamente, e estaba morta. E foi unha historia super triste. Estaba morta, pero grabada. Sí, pero non había que hablar. Sí, enamorar dela. Sí. Contestade, por favor. María, namorache por YouTube algunha vez? A ver, tanto como namorar, pero sí que dicir, como din agora a xente nova, o crash. Claro. Algo sai. Que quedas aí prendada e tes mogollón de material para ver a esa persoa. Claro. Queres contar algo máis, María? Non, pero... aquel, Mario, no. Esos son referentes aos que lle teño moito respeto. Pero namorar non.
E ti, Mario? A ver, a min, o sea, sin comer nin beber, sí que me, así, bueno, non é por ir de sobrado, así, pero sí que me salieron así moitas pretensións por ser youtuber, así. Teño que dicilo. Pero... Pero eu concretamente, en plan, como tendo así, a ver, crash así de YouTube, pois tampouco diría así, pero he de dicir que, bueno, eu así como ser humano é así como estou aberto a moitas tipoloxías en plan de seres humanos, é así, en plan, no que se di físicamente, en rango de idade, o que sexa tal. Pero, alguén, vou dicir, o señor este, o Baldan Bankrupt este, pois sí que me parece ben interesante, así. Xa notamos que che molaba. Iba por aí o asunto. Eu quero abrir o meu corazonciño e compartir con vos e con toda a nosa audiencia que a mí nunca, xamais me entraron por redes sociais. Nunca. Nunca xamais. En serio? Eso é imposible. Que va, tía, en serio? Nunca lixei por redes, no. No, Sí. como un pouco triste, a verdade, porque me fai pensar que non son Pois interesantes. a través de min seguro que ligaches, porque a min seguro que me ten escrito algunha vez alguén para dicirme... Pois mira que teño lijado na vida real e por redes nunca lixei. En serio? Poñámoslle fin a isto xa. A min unha vez un tipo escribiume aí uns anos por Facebook para dicirme te vi en Tinder. E pareceume un comentario super de acoso porque eu non tiña perfil de Tinder. E era, que quere esta persona? E reboteime mogollón e puxenme aí super, te vas a cagar, e o tipo chinouse comigo despois. E eu, pero que está pasando? Pero non foi ligar eso, non. Ben, queridas amigas, queredes compartir algo con nós que non dixerades? Queredes apuntar algo a estas confesións que vos estamos facendo? Sí, porque isto xa parece calquera deses chats que tuvemos en marzo, abril, maio cas colegas desde Digo casa. porque nos vamos a despedir por darvos a posibilidade de que poñades un pouco de luz aquí. Mario, que faría? Si che toca o premio, que fas con el? Pois a verdade que estuve pensando, si creo que estuve pensando en ao mellor pagarlle al gen para que me faja un videoclip así bonito, así. Que guai. Que guai. Un videoclip. Un videoclip. Un videoclip. Espera, un videoclip e ti que aportas ese videoclip? Cal é o teu papel nese videoclip? Destos de elfos do Nadal, así que tocan agora. Miren. Que guai, pois tamén sobra xente aquí que fai uns videoclips maravillosos. Tamén somos punteiras no tema videoclip en Galicia, a verdade. Temos aí artistazas. Pois, pola nosa parte, queridas amigas, se non queredes dicir nada máis que tendes esta oportunidade. No. Pois, entonces, se non queredes dicir nada máis, non nos queda máis que despedirnos ata a nosa seguinte cita, que vai ser a cita definitiva. Así é, dentro dun par de semaniñas estaremos aquí de novo entrevistando as gañadoras ou gañadores dos premios as canles, vídeo e youtubeiras. Imos sementar así un pouco de nervios entre as finalistas. Toma nervios. E nada, despedímonos aquí, despedímonos desta compañía tan bonita que tivemos esta tarde. Moitas gracias polo vosso curro, moitas gracias por ser tan guais. Tamén de vos, queridas, como se di? Redespectadoras. Redespectadoras. Veña, sí. Redespectadoras. Despedímonos de todas. Recteiras. Recteiras. Non vos olvidedes de darlle a gusto. Ai, sí, claro. Suscribidevos a canle de youtubeiras, comentade, dade gústames e todas esas cousas. Chao. Piquiños. Chaos. Abures. Chao.